O punto de atención continuada de Noia atende na actualidade a unha poboación duns 28.000 habitantes, posto que dá servizo tamén aos concellos de Outes, Lousame e parte de Porto do Son. A pesar do amplo número de pacientes potenciais, o servizo vende sufrir dende principios de ano un novo recorte, eliminando o médico de reforzo en quenda completa durante os festivos e fins de semana. Este PAC contaba hasta o último do ano 24, contaba nos días laboráveis con un horario de 3 da tarde a 8 da mañán, donde dispoñía de dous equipos de médico e enfermera ou enfermero para atender as consultas. E nos días festivos e nos fins de semana, 24 horas. Só que nestes días, nos festivos e nos fins de semana, pois tiña un reforzo de un terceiro médico, de unha terceira persoa de persoal médico que reforzaba de 8 da mañán a 10 da noite. Pois ben, este último médico, este reforzo, ven de ser suprimido desde o primeiro de ano, de maneira que suprimen o horario de 8 da mañán a 10 da noite, que era o que tiña, insisto, sábados, domingos e festivos, e mantéñenlle únicamente un horario de 10 da mañán a 3 da tarde. Esta nova reducción de persoal prodúcese no marco dunha política de recortes que derivou tamén na perda da consulta da matrona en Outes, que podería pasar a ser compartida con Noia, tal e como aconteceu coa de pediatría. Temos a pediatra a tempo parcial, combinada tamén coa atención en Noia. Agora quedamos sin matrona e probablemente, si volve, pois será tamén para compartila con outro concello. En Porto do Son teñen moitas dificultades para conseguir médicos porque non reforzan os servicios cando hai vacacións ou cando hai baixas. Os nacionalistas denuncian tamén a situación do servizo de ambulancias cunha soa para toda a comarca, que debe ser atendida ademais polo propio persoal do PAC. Unha ambulancia, ademais, que cando necesita ser medicalizada por cuestións de algunha urxencia, ten que facelo co persoal do propio PAC. Isto implica que, cando hai esta urxencia na que ten que acudir unha ambulancia medicalizada, o PAC queda sen persoal para atender calquera urxencia dunha persoa que poida chegar nese momento, ou un persoal minguado para calquera urxencia dunha persoa que poida chegar ao propio punto de asistencia continuada. Ademais de presentar iniciativas no Parlamento para reclamar unha atención primaria de calidade, as distintas agrupacións levarán aos plenos dos concellos estes recortes.